Os nacionalistas denuncian o impago de nóminas ao persoal do guindastre municipal. Explican que a empresa concesionaria do servizo Doal alega que os impagos por parte do Concello de Ourense impídenlle facer fronte ás nóminas do persoal. O BNG urxe explicacións ao goberno Jácome e unha rápida solución. Estamos falando de perto de 2.400 euros por persoa que se lle debedan a cada un dos traballadores e a xustificación que eles lle dan é que, ao parecer, o Concello non lle pagou á empresa. Bueno, chove sobre mollado. O Concello acabouse convertindo nunha especie de paraíso do pufo. Os proveedores tardan meses, cando non anos, en cobrar, as empresas paran as obras por impagos, moitas traballadoras e traballadores do Concello están pendentes de cobrar as horas extras, de cobrar as cantidades que fixan as sentencias xudiciais. Bueno, unha situación bastante anómala que o que acaba revelando é o que o BNG leva dicindo desde hai meses, anos. Digo, o Concello está nunha situación de quebra técnica. Do mesmo xeito, tamén lembraron aos traballadores e traballadores da hora, despedidos a 1 de xaneiro, que levan tamén sen cobrar dende entón, e a situación está lonxe de resolverse, pois o pasado 23 de marzo aprazouse o xuízo por segunda vez. A compra de planta é bestial.